Do 17 ao 30 de xuño, Pontevedra despregará a súa programación co Gallo do Orgullo 2025, unha proposta que o goberno local define como orgullosamente diversa e que este ano coincide con eventos de impacto internacional como o Multisport de Triatlón ou a Bienal de Arte. Teñen que saber todes e todos os que veñen que esta é unha cidade segura, amável e respetuosa, e faime ilusión que nun dos actos máis multitudinarios pois podamos lucir orgullosas en Pontevedra. O programa comezará co coloquio A diversidade nas aulas, materia pendente no Teatro Principal. Aproveitando a celebración do Mundial de Triatlón, o mércores 18 falarase da discriminación que sofre a xente trans no deporte con Laura Bugallo. Tamén o martes 24 abordarase a pegada lésbica nos deportes de contacto, fútbol gaélico e rugby. En canto á persoa homenaxeada este ano no Marco do Orgullo, o escollido é o xestor cultural Marcos López. O acto será o día 27. No Orgullo sempre facemos como mención especial ou unha homenaxe a xente disidente que viviu na cidade. Falamos de Juanito Meregildo, da señorita Carmiña. Este ano, con moito pesar, vamos a dedicar a homenaxe a un compañeiro que faleceu o ano pasado, Marcos López, que é un xestor cultural ben coñecido na cidade, que sen el está sendo bastante difícil organizar todo o programa. O día grande da programación será o sábado 28 de xuño. O Parque das Palmeiras acollerá unha gran festa con música durante toda a xornada e actividades infantís. Xa ás 8 da tarde celebrarase a manifestación baixo o lema Ningún paso atrás, ningunha letra menos. Manifestándonos en contra das violencias e da discriminación que sofre o colectivo estes días, nuns tempos tan polarizados e tan extremos como os que estamos vivindo. Penso que é máis necesario que nunca manifestarse, ser visible e protestar na rúa, non? O lema deste ano será nin un paso atrás, nin unha letra menos, porque penso que todas as letras do colectivo LGBTIQA+, son igualmente importantes. A programación complétase con presentacións de libros, a celebración da Feira Marica nos Xardíns de Marescot, un club de lectura queer organizado pola libraría Seijas na Casa das Campas e as proxeccións do Festival Audiovisual Ambienta do 23 ao 27 de xuño. Este día está prevista tamén a actuación de Mondra na Praza de España.